Os do tempo nunca atinan. Cantas veces dixestes esta frase? Saber o tempo que imos ter non é sinxelo. Para facer prediccións fiables, precísanse cálculos moi complexos. Por iso, a Axencia Estatal de Meteoroloxía acaba de presentar un supercomputador. Explícoche que se trata en menos dun minuto. A EMET contará cun sistema que permitirá incrementar a precisión dos posibles escenarios meteorolóxicos. E dicir, o tempo que imos ter. Pero que fai este supercomputador? Mellores prediccións, máis precisas, rápidas e que cubrirán rangos de tempo máis amplos, que van entre os 3 e os 12 días. Espérase que o supercomputador estea en funcionamento para a segunda semana de maio. Será ata 10 veces máis potente que o actual. Pero que intelixente. Agora sí que imos atinar.